Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos falándolle das últimas obras que están sendo executadas polo Concello do Carballiño. Todas elas forman parte do remanente aprobado no pasado ano, eran as últimas que quedaban por realizarse. Falamos do entorno do xulgado, por exemplo, ou as que se están tendo lugar na periferia. Tamén hoxe falamos de como avanza o proceso de demolición da nave de Protección Civil. O Concello do Carballiño está rematando ca realización de diversas obras, como é o caso do entorno do xulgado, por exemplo. Tamén se está renovando o abastecemento de Soane e Mesego, obras que se están retrasando con respecto ao proxecto plantexado. Tamén se está humanizando a travesía de Cea, ademais da estrada ca construcción de Beirarrúas. Estas obras entran dentro do presuposto do remanente do pasado ano e son as últimas que quedaban por rematar. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, fálanos un pouco máis destas obras. Remataron o que era unha parte ali do xulgado que quedara sin rematar porque estuvera metendo gas, estuvera metendo unha serie de servicios e consideramos oportuno facer primeiros as obras e despois asfaltar, xa o levaron a cabo, estarse levando a cabo a renovación do abastecemento de auga na parroquia de Soane, de Mesego, unha obra na que, hai que pedir disculpas aos veciños porque a verdade é que o ritmo que leva non é bo. Eu falei hoxe a mañá co responsable da empresa e quedou na semana que ven de meterlle un impulso e tratar de rematala. Outras obras son a urbanización da travesía Cea e da Rúa Cea, onde se levaron a cabo e se fixeron beirarrúas, retranqueos e asfaltado, igual que se fixo no que é a Pico Seco, nun tramo que quedara sin rematar, e neste momento están asfaltando o que é a Rúa Paraño e a Rúa San Trocado, e xa se meteu o que é auga, o que é saneamento, o que é conexións informáticas para redes, e faltaría levar a cabo a construcción das beiras rúas. Básicamente son as obras que neste momento estamos a executar. E falando de obras, tamén deu comezo a demolición da parte da nave de Protección Civil que estaba construída en zona verde, incumprindo a legalidade urbanística que a APLU, a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, ordenou o seu derrubo. Os traballos que se están levando a cabo permitirán que os traballadores poidan seguir as súas actividades nunha das partes da edificación, mentres o material restante será trasladado á nave da antiga Feira de Gando, onde ao rematar as obras que están proxectadas para estas instalacións serán trasladados por completo. Hai unha parte que non, o que é a cantina, que está aquí dentro do que é o suelo urbano, non ten ningún tipo de problema. Realmente o que hai que demoler é o que é a nave esa que se construiu entre as casas dos obreiros de Renfe e o que é a cantina da... Entonces, unha parte do material subirá para o campo da feira, que hai onde metelo e onde telo a bo recaudo, e algunha quedará ali na propia esplanada da estación e no propio sitio unha vez retirada a nave.